A palabra biodiversidade empezou a empregarse, como xa comentamos en temas anteriores, a mediados da década de 1980 e é o centro da nova ciencia de bioloxía da conservación, da que estamos a facer unha introdución neste tema. Tedes no cuarto curso unha materia optativa que se chama Xestión de espazos protegidos e biodiversidade e o que pretendo con este tema é precisamente facer unha introdución aos conceptos clave da conservación, que serían o centro desa materia. Vos poño aquí unha imaxe da Estación de Biodiversidade de Tiputini, que corresponde á Universidade de San Francisco de Quito, en Ecuador. Está no bordo dun parque nacional, do Parque Nacional Yasuní, que é un dos lugares máis biodiversos do planeta, onde podemos atopar cuestións, por exemplo, como esta, o comportamento desta especie de ave que tiven a ocasión de poder filmar precisamente nesa selva. Temos un macho facendo o cortellamento, tentando de atraer as femias. Ben, a biodiversidade é, polo tanto, o obxectivo da bioloxía da conservación. Pero como imos ver a continuación, esta ciencia é bastante máis ca unha simple aproximación dende un solo punto de vista que podría ser o punto de vista biolóxico. Hai moito máis que isto. De feito, nos libros sobre conservación, por exemplo, este Conservation Biology in Theory and Practice, ou este outro, Fundamentals of Conservation Biology, ou este terceiro que se titula The Conservation Handbook, o sea, o Manual de Conservación. En todos eles aparece a palabra conservación, normalmente unido á palabra bioloxía. E iso é así porque a bioloxía da conservación pois se centra precisamente na xestión que leva a intersección entre as ciencias biolóxicas básicas e as ciencias biolóxicas aplicadas á xestión, como pode ser a xestión da vida silvestre, xestión forestal, de pesqueirías, cinexética, etc. Xusto no interfase ou na interacción entre estes dous campos, pois temos o que se denomina bioloxía da conservación ou Conservation Biology, como acabamos de ver nos libros anglosaxóns. A conservación se vai realizar precisamente nun ambiente físico e, polo tanto, as condicións físico-químicas, xeográficas, etc. van ser relevantes. E tamén temos un ambiente social que é, por outro lado, de enorme trascendencia, especialmente todo o que ten que ver coa economía, a política, a socioloxía, pero tamén cuestións filosóficas ou antropolóxicas. Levar á práctica un proxecto de bioloxía da conservación require tamén, pois, obviamente, un ambiente de realización, de planificación, de posta en marcha do proxecto que terá que ver con cuestións relacionadas con outros campos do saber que non son realmente biolóxicos. É dicir, o que temos é unha ciencia, a bioloxía da conservación, que é multidisciplinar, e que, de feito, algúns prefiren chamarlle ecoloxía da conservación. Independentemente do nome elexido, o que si está claro é que para xestionar a biodiversidade precisamos de equipos multidisciplinares que teñan todas estas visións que acabamos de comentar aquí nesta diapositiva. Imos, polo tanto, facer unha breve presentación da bioloxía da conservación e dos principais problemas derivados ou relacionados coa xestión da vida silvestre e da biodiversidade. En primeiro lugar, temos que falar do número de especies que viven neste planeta. Este bonito esquema que temos aquí, extraído do libro de Dobson, Conservation and Biodiversity, presenta os principais grupos taxonómicos con un dibuixo dun representante á escala en función do número de especies coñecidas de cada grupo. Entón, os insectos son o grupo máis numeroso, de feito aquí o podemos ver como esta bacaloura xigantesca, e por comparación, os mamíferos que aquí están, que teñen un número de especies aproximadamente dunhas 5.000, se compara con isto que supera probablemente o 1.000.000 de especies, que nestes momentos hai aproximadamente 1.000.000 de especies xa descritas con nome. E como podemos ver, as plantas superiores pois tamén son da orde de 300.000, hai moitas outras grupos moi numerosos como os crustáceos ou os moluscos ou, por suposto, os fungos, non?
O concepto de especie en todos estes grupos pode ser variable, é dicir, non é o mesmo, non podemos utilizar seguramente a mesma definición de especie para estes organismos que son macroscópicos, excepto, bueno, aquí temos o 14 que son protozoos, non? Pero en xeral o que temos aquí representados son macroscópicos e non podemos empregar seguramente o mesmo concepto de especie para os microorganismos, particularmente bacterias, riquecias, virus, etc. O que implica que o número de especies non é comparable. De calquera xeito, se nos imos a unha tabela co número de especies coñecidas e descritas según esta páxina web da IUCN, a Secretaría para a Convención da Diversidade Biolóxica, pois estes son os números de especies coñecidas con número descritas. Bacterias unhas 4.000, pero se estima que pode haber máis de 1.000.000. Protistas, uns 80.000 descritas, pero se estiman máis de 600.000. Animais, 1.200.000 descritas, pero se estiman máis de 10 millóns. E destes, como decía, os mamíferos son apenas 5.000. Para darmos unha idea, só de libélulas, que é o grupo que traballamos máis nos no noso laboratorio, que é unha das ordes de insectos pequenas, pois ten 6.000 especies xa descritas, o sea que é máis que mamíferos. Como podemos ver aquí, os anfibios tamén en torno a 6.000 especies, en fin, grupos parecidos dos vertebrados a un grupo de invertebrados como pode ser as libélulas. 1.000.000 de especies de insectos ou bastantes máis. E como vemos aquí, plantas superiores, pois suporemos en torno ás 300.000 máis ou menos, pero seguramente aínda faltan por describir, non? Este é o número que se espera que se chegue. E líques unhas 13 a 30.000 especies diferentes. Total, as estimas desta tabela rondan en torno a 14 millóns de especies, pero temos que recoñecer que o noso coñecemento deste asunto é moi limitado e, polo tanto, non sabemos realmente cantas especies hai. A cuestión que nos podemos plantexar e é unha das pilares da bioloxía da conservación é por que temos que conservar as especies, non? Penso que neste momento que temos esta circunstancia tan excepcional da pandemia provocada polo coronavirus, seguramente xa temos algunhas ideas bastante claras de tipo práctico, non? De tipo aplicado, de por que queremos conservar ou deberíamos de ter conservado as especies, evitar dese xeito o paso de patóxenos de unhas especies silvestres a nosa especie. Pero aparte dese valor, que sería un valor de tipo instrumental por la nosa propio beneficio, temos usos de tipo directo. Por exemplo, aquí tedes esta figura que representa un retablo feito con a madeira desta planta do Juniperus brevifolia, o cedro do mato, como lle chaman nas Illas dos Azores, que é unha planta de un crecemento lentísimo, que para facer este retablo, pois seguramente se empregaron miles de individuos de centos de anos cada un deles. Ese é o emprego das especies para un uso directo, pero tamén podemos ter un uso indirecto, que agora imos comentar, e incluso os valores de opción, que se refiren aos posibles usos da biodiversidade no futuro, que aínda non son coñecidos, pero que serán descubertos co paso do tempo. Por outro lado, temos tamén outro tipo de razóns para a conservación das especies polo seu valor, que sería o valor da peculiaridade que teñen certas especies, que son excepcionais dende moitos puntos de vista e sobre todo aquelas que son máis emblemáticas, que polo tanto son valoradas pola sociedade humana máis que a outras especies, e iso lles dá un valor superior dende un punto de vista aplicado. E finalmente, pois non está de máis tamén pensar na cuestión do valor intrínseco. Que quere isto dicir? Que todas as especies teñen un valor independentemente da nosa opinión acerca diso, polo feito simplemente de existiren, e polo tanto consideramos que as especies teñen un valor que non depende da opinión humana. E ese sería o seu valor intrínseco. Neste caso non tería ningún tipo de aplicación, se buscaría un tipo de aplicación para valorar as especies. O valor instrumental, que pode ser de uso directo, como madeira, por exemplo, deste piñeiro, ou de uso de funcións ecolóxicas, como esta especie de coccinélido que se alimenta de pulgóns e, polo tanto, é un controlador de pragas. Temos, por tanto, materias primas, temos alimento, mediciñas, o uso recreativo, como decía, valores de función como a polinización ou o control de pragas,
a protección frente a catástrofes naturais que fan moitos bosques de todo o mundo, particularmente os bosques costeiros de manglar. E dentro do valor instrumental, pois temos, por lo tanto, o alimento. Aquí vos poño un árbore de papaya ou un árbore de cacao. Non sei quen se virades algunha vez o froito do cacao, pero daqui se extraen as sementes das quais se van facer precisamente o chocolate, non? Pero tamén hai outro tipo de utilizacións. Por exemplo, esta é unha granxa de cocodrilos en Namibia. Estes animais están sendo criados para obter a pel e ser empregados despois en produtos manufacturados. Temos un valor instrumental que é recreativo exclusivamente, por exemplo, ir facer fotografías dos organismos que non consume, polo tanto, a eses organismos, ou obter materias primas que sí produce, como este exemplo, un pequeno dano na árbore, que é a extracción do corcho, pero que non mata ao individuo, polo tanto, isto se pode manter ao longo do tempo. Hai moitos usos posibles da biodiversidade e nós dependemos enormemente dela. Aquí estou eu hai uns anos pois na selva tropical de Perú, precisamente bebendo auga a partir dunha uña de gato que se chama así esta liana porque ten este tipo de espiñas nas ramas, non? E é unha cousa que os nativos da zona fan cando están na selva precisan beber, buscar unha uña de gato, cortar un tronco e beber a auga que sae dese tronco que precisamente é absolutamente estéril, non ten ningún tipo de bacterias e según eles, pois unha vez que se corta e se volve plantar ou enterrar no chan, a planta vai rebrotar, co cual tampouco se acaba co recurso. Valor cultural, por outro lado, neste caso vos presento aquí unha pequena escultura nunha igrexa de Xunqueira de Ambía en Ourense, non? Representando unha depredación. E por outro o valor emblemático de certas especies que, como comentábamos, pois sobre todo grandes mamíferos, particularmente pois que teñen unha moi boa prensa e unha moi boa valoración social, como pode ser o koala ou moitos outros que seguramente teñes en mente. E despois temos a peculiaridade que comentaba antes, as especies endémicas. Por exemplo, esta lagartixa exclusivamente presente na illa de Cabrera, no arquipélago de Baleares. Unha especie que antes se atopaba distribuída por outras illas, pero que coa introducción dos gatos e outros depredadores desapareceu coa excepción precisamente de Cabrera e algunhas dos illeus que están ao redor da illa de Cabrera. En cuanto ao valor intrínseco, se nos presentamos e nos plantexamos canto vale unha especie calquera sexa, por exemplo, unha araña, non? Que é un organismo que ten moi mala fama, e para aqueles que teñan algo de aracnofobia, como podo ter eu, ainda que son capaz precisamente de facerlle as fotos sen problemas, non teño un caso extremo de aracnofobia, pero hai xente que si o ten. A pregunta que nos poderíamos facer é canto vale isto, non? E moita xente incluso lle daría ao mellor un valor negativo. Por exemplo, canto vale un mosquito? Alguén lle podería dar un valor negativo a un mosquito, pagaría por extinguir o mosquito, non? Particularmente se é transmisor de enfermidades. Pero é certo que todas as especies, dende un punto de vista, poderíamos decir obxectivo, cumplen unha función que ven dada pola súa evolución. Así que vos recomendo que busquedes isto cuánto vale un mosquito, que é o título do artigo que aquí vos aparece na ligazón, e que é un moi bonito artigo de divulgación acerca da valoración económica da biodiversidade e que pretende precisamente chegar a unha idea acerca do valor, por exemplo, dunha especie de mosquito xenérica calquera, non? Chegan a unha valoración ben interesante que está en torno a $1.000.000. Bueno, pois gustaríame que dedicades un pouco de tempo a ler ese artigo que é moi simple e moi interesante, se lee moi ben, a ver que vos parece ao razonamento que eles propoñen. As especies raras, por outro lado, pois son moi interesantes porque son organismos que se poden atopar só en certos lugares moi concretos do planeta, non? Ou son sempre moi raras en cuanto a abundancia. Na Illa do Pico, que é un lugar onde temos traballado moito para as nosas investigacións de diferentes tipos de organismos, pois está a montaña máis alta de Portugal, que é esta, que ten 2.351 metros
E na parte superior, agora vou mostrar unha imaxe de cando un sube como é o aspecto. Aquí vedes os turistas e aquí hai outro grupo de turistas subindo cara ao pico. Bueno, pois no cráter desta zona superior vive esta planta que se chama Silene uniflora craterícola. É un taxón que non se pode atopar en ningún outro lugar do mundo, exclusivamente no cráter desta montaña da Illa do Pico. Así que esta é unha especie realmente rara. Non só é rara porque só vive neste ambiente tan pequeno que apenas ten 1,5 km de diámetro, se non lembro mal, o tamaño do cráter, senón que ademais hai poucos individuos. Ben, as especies raras, polo tanto, se caracterizan por ser raras dende varios puntos de vista. O concepto de rareza non é un concepto simple. Por exemplo, hai especies que son de rango xeográfico estreito, como esta que acabamos de ver desta silene da montaña do Pico. Pero hai outras que teñen un rango de hábitat estreito, aínda que o seu rango xeográfico non sexa tan pequeno. É dicir, só viven en hábitats moi concretos dentro dunha área xeográfica máis ou menos ampla. E hai outras que ademais teñen poboacións de moi pequeno tamaño, é dicir, son raras en cuanto a abundancia, hai poucos individuos e polo tanto as especies que xuntan estes tres puntos de vista na súa rareza pois son as que teñen probablemente máis probabilidades, valga a redundancia, de extinguirse. E son as máis interesantes dende o punto de vista da bioloxía da conservación, obviamente. Por exemplo, o panda xigante. Para estimar as probabilidades de extinción, a Unión Internacional para a Conservación da Natureza ten establecido unha serie de criterios que podes descargar da súa páxina web, categorías e criterios de la lista roja da IUCN, que clasifica as especies según este esquema que vemos na imaxe, dende as especies non avaliadas, obviamente non se sabe que grado de perigosidade teñen en cuanto á extinción, hasta as especies que son avaliadas, pero algunhas non teñen datos suficientes para ser incluídas en ninguna das categorías, e as que teñen datos adecuados pois poden entrar nunha categoría de extinto, que o seu propio nome explica perfectamente que significa, extinto no estado silvestre, pero aínda existe en, por exemplo, zoos, xardíns botánicos ou bancos de sermoplasma, e especies que están ameazadas, que son estas tres categorías, que poden estar en perigo crítico, en perigo, vulnerables. Son as tres que teñen máis dificultades de conservación. Despois están aquelas especies que aínda non sendo ameazadas están dentro de límites cercanos ás características que definen estas tres categorías. E finalmente as de preocupación menor, que son as especies que en principio teñen menos risco de extinción. Ben, os criterios da IUCN, que digo, podedes atopar e se queredes ler, son interesantes e se pode ver como se calcula, pretenden ser o máis obxectivos posible, polo tanto que se poidan empregar para a comparación entre o grao de ameaza de distintas especies e están sendo últimamente asumidas pola legislación de conservación da maioría dos países, incluindo tamén España, que introduciu na súa legislación a categorización das especies que en boa parte se corresponde con estes criterios da IUCN. Só que os criterios da IUCN normalmente evolucionan un pouco máis rápido que as legislacións dos países, por tanto pode haber certas discordancias temporais. As causas que fan que as especies sexan raras pois son múltiples. Por exemplo, aquí vos poño unha lista de posibles causas de rareza, áreas habitables raras, polo tanto, condicións que só ocurren en lugares moi concretos da superficie terrestre ou dos fondos mariños. Áreas habitables que están só disponibles durante períodos de tempo curtos, porque son parte dunha sucesión forestal ou sucesión de outro tipo. Os depredadores, competidores e demais manteñen as poboacións en densidades moi baixas ou teñen as áreas habitables pequenas, como esta que acabamos de mencionar, a silene do cráter da Illa do Pico,
ou a parte das súas áreas habitables están máis aló do seu rango de dispersión, non poden chegar a sitios onde poderían vivir perfectamente, pero que están lonxe da súa capacidade. Moitas especies de illas que se xeneraron precisamente nas illas poderían vivir perfectamente fora desas illas, pero son incapaces de sair da illa e colonizar un continente, ¿no? Ás veces os recursos son pouco abundantes e, polo tanto, as súas poboacións tamén son raras e a escasa variabilidade xenética dos membros das poboacións pode tamén limitar a capacidade desa especie para adaptarse a distintos hábitats, co cual algunhas das especies ameazadas son realmente raras precisamente por este motivo. De feito, algunhas ou bastantes son especies que se reproducen de forma asexual. O que pretende a bioloxía da conservación en consecuencia, visto todas estas clasificacións e todas estas cuestións que acabamos de mencionar, é evitar que se produza a extinción das especies. Pero a extinción é un proceso que ocorre de maneira natural, é dicir, non é algo novo na historia da vida. Todas as especies que existen no planeta se teñen extinguido ao longo da historia e todas as que, moitas das que teñen existido xa se extinguiron e todas as que existen actualmente se extinguirán no futuro, incluindo a nosa propia especie. A duración media dunha especie no rexistro fósil está entre 10 millóns e 1 millón de anos. Esa é a duración media da maioría das especies. Obviamente hai especies que duran máis e especies que duran menos. E a nosa especie pois está rondando xa o 1 millón de anos, así que poderíamos estar entrando dentro dos límites da duración media das especies. A extinción de especies depende de moitas características, de moitas variables que poden afectar precisamente o tamaño das súas poboacións. Por exemplo, a área das illas se relaciona de maneira positiva coa taxa de persistencia ou de maneira negativa coa taxa de extinción, como vemos nesta imaxe, ¿no? Isto é para aves en illas de Europa do Norte e en función da área da illa vemos que a probabilidade de extinción, a porcentaxe de especies que se extinguen por ano, pois vai caendo. Canto máis grandes son as illas, máis baixa é a probabilidade de que esas especies se extingan. Pero ademais desto, que serían as causas de extinción de tipo predicible, ¿no? Porque podemos ver claramente o que está pasando, hai outro tipo de causas de extinción que son estocásticas, que son debidas a catástrofes ambientais e que non podemos controlar, porque son catástrofes impredicibles. As causas determinísticas de extinción, que son precisamente as que estudia a bioloxía da conservación e as que pretende atopar para elas algún tipo de medidas que as minimicen, son estas tres fundamentalmente: a sobreexplotación de recursos. Aquí tedes unhas tartarugas nun restaurante na illa chinesa de Hainan, esperando para ser empregadas precisamente como alimento. Isto nos pode dar unha idea da sobreexplotación destes recursos. Estes son animais que requiren para o seu crecemento pois moitísimos anos. A destrucción de hábitat sería o segundo factor determinístico de extinción. E o terceiro, pero non menos importante, incluso xa está nestes momentos por riba de algúns dos anteriores, é a introducción de especies exóticas invasivas en novos hábitats. Imos dedicar precisamente un pouco de tempo a este tema das especies exóticas invasoras, porque é algo moi importante. Aquí vos puxen o mosquito tigre, unha especie asiática introducida en medio mundo e que é transmisora de moitísimos virus, a erva da pampa, Cortaderia celoana, unha tartaruga de orixe americana, chamada aquí habitualmente tartaruga de Florida, aínda que o seu área de distribución original non inclúe a península de Florida, pero bueno. E aquí temos un eucalipto, Eucalyptus globulus, plantado en Galicia. Algunhas definicións para isto que podedes ademais seguir se queredes neste artigo que está disponible gratuitamente na rede. Aquí definimos precisamente os tipos de especies exóticas invasoras. Este é un artigo dedicado exclusivamente a invertebrados exóticos invasores, pero aquí vos lo presento porque é xenérico en moitos aspectos. E o que temos é que as especies autóctonas son aquelas que evolucionaron
no lugar onde vive ou chegaron a ese lugar antes das modificacións do planeta a grande escala provocadas pola actividade antrópica. Por outro lado, as especies exóticas son aquelas que están introducidas pola actividade humana a partir, por exemplo, da descoberta de América. Esta cuestión agora ímosla comentar un pouco máis, en zonas onde nunca podería colonizar espontáneamente. Así que algunhas das especies exóticas se convirten en invasoras, que son as que se expanden sen tipo de control e, polo tanto, provocan cambios profundos nos ecosistemas que invaden. Dicía que é importante colocar unha limitación temporal para definir unha especie exótica, porque se non colocamos unha limitación temporal, non temos un umbral, un limiar a partir do cal definir a especie como exótica, estaríamos imposibilitados para facer unha definición operativa deste termo. Pensade que na Península Ibérica hai varios miles de anos, pois había leóns, ou había hipopótamos, ou había elefantes, e polo tanto, hasta que punto podemos considerar exóticas esas especies se non poñemos un punto de inflexión. E por eso nos consideramos que o punto de inflexión importante é precisamente o momento en que se descubre e se empeza a invadir o mundo por parte dos europeos, que é a principios do século XVI. O grao de autoctonía non é, sin embargo, un concepto de tipo taxonómico, senón que é un concepto de tipo bioxeográfico. Esta lagartixa que vedes aquí está fotografiada nun muro na illa de Madeira e a mesma especie a podemos fotografiar na illa dos Azores, aquí a tedes. E a cuestión é ¿Dónde é autóctona esta especie? Bueno, pois como o propio nome di, a lagartixa da Madeira é autóctona das illas da Madeira, pero foi introducida accidentalmente nas illas dos Azores. E precisamente está no límite da nosa definición, porque foi a partir da descoberta das illas dos Azores cando esta especie colonizou os Azores hai 500 anos. Exactamente non sei a data de colonización, pero sería unha especie exótica que estaríamos no punto de definir se é invasora ou non, ou se é exótica ou non, perdón. Ademais, que é o que fai que unha especie sexa invasora? Pois non hai características que sexan comuns a todas as especies, pero hai algunhas que son claramente invasoras en moitos ecosistemas do mundo. Por exemplo, aquí a erva da pampa, vola pongo, esta fotografía está feita precisamente no interior da Lagoa do Fogo. Esta é unha lagoa de São Miguel. A foto está feita máis ou menos por este punto de aquí e indica a capacidade desta especie para dispersarse a lugares realmente moi lonxe de onde foi plantada, que foi plantada na cidade de Ponta Delgada. De feito, esta mesma especie a podemos atopar plantada e escapada agora en toda Galicia, porque se introduciu no seu momento na mediana da autoestrada do Atlántico e a partir de aí se dispersou e empezou a ser plantada por xente nos seus xardíns e agora é unha das especies máis perigosas que podemos atopar. Incluso, como vedes aquí nesta imaxe, estaba crecendo un individuo na parte posterior do concello de Pontevedra hai uns anos. Algúnas especies, por lo tanto, son realmente moi problemáticas. Aquí temos o xacinto de auga, que é esta planta, unha planta moi bonita, pero que tamén é exótica e invasora en grande cantidade de lugares. Cales son os problemas que se asocian á invasión de especies foráneas? Pois son a diminución de especies ameazadas, o aumento de especies que son praga e algúns efectos que poderíamos denominar de tipo desproporcionado. Pero ademais hai introducción de enfermidades, tanto humanas como animais, o caso do coronavirus é a introducción dunha especie exótica invasora e podemos ver exactamente os enormes problemas que eso nos está provocando. E claro, os valoramos moito porque afecta a nosa especie directamente, pero moitas das especies exóticas invasoras que non nos afectan a nosa saúde directamente si están destruindo os ecosistemas dos quais dependen moitas das especies coas que nos convivimos e que en último término tamén nos afecta a nós porque producen danos no sistema económico.
Este bonito fento acuático de pequenas dimensións está aquí fotografiado ao lado de unhas lemna, de unhas lentellas de auga. Por iso podedes imaginar que isto pues, ten 3, 4, 5 milímetros de diámetro, así que esta é unha plantiña moi pequena, moi bonita, pero que é unha das exóticas invasoras que máis problemas está dando en moitos lugares. Por exemplo, en Sudáfrica hai unha invasión de 180 especies exóticas que chegaron a dominar 10 millóns de hectáreas, o que está producindo estes danos de 11.000 millóns, casi 12.000 millóns no valor dos ecosistemas de mato da zona do Cabo, un costes nas planicies de agullas estimadas en 3.200 millóns de dólares, costes derivados da eliminación desta acacia, 1.400 millóns de dólares. A invasión de azola desta planta pois está producindo uns costes de 58 millóns de dólares e se estima que en Sudáfrica a eliminación de algunhas das exóticas invasoras pode costar máis de 1.200 millóns de dólares. Así que a introducción de especies exóticas é un gravísimo problema, como digo, que se demostra, entre outras cosas, pola invasión do coronavirus, que é unha especie exótica invasora que se propaga a nivel mundial pola capacidade de conexión que temos entre as nosas comunidades de todo o mundo. E isto dá lugar ao problema da globalización. A globalización ten cousas positivas, pero ten moitísimas cousas negativas, como esta que acabamos de comentar. E entre elas está o proceso de eucaliptización, que describo con detalle neste artigo que vos recomendo ler e que tedes tamén disponible na web gratuitamente e está incluído na plataforma, no cartafol de documentos. O eucalipto é como o Estado, chupa e leva todo para el. Bueno, pois espero que teñades un pouco de curiosidade e de tempo para ler este artigo e os demais que acompañan a el no número monográfico que saiu das regueifas de ciencia do ano pasado en Compostela. Bueno, esta é unha imaxe da illa de San Martiño, fotografiada dende o punto máis alto. E en primeiro término temos aquí un Quercus pyrenaica, un cerquiño, que era a vegetación que teóricamente debería dominar estas montañas da illa. E, sen embargo, o que temos agora son eucaliptos crecendo por todas partes que se plantaron nos anos 50 con un criterio únicamente productivista, coa idea de producir madeira para obter beneficio económico e que agora están producindo un grave dano ecolóxico nas illas e que non teñen un valor económico que justifique en absoluto a súa plantación. De feito, non se cortaron nunca, non se van cortar facilmente porque o coste da extracción desta madeira supera o valor da propia madeira. A globalización que ten que ver coa eucaliptización nos dá lugar a paisaxes idénticos en lugares diferentes do mundo, como este en Coimbra, en Portugal, ou esta outra imaxe que non poderíamos saber de onde corresponde, sen embargo é de Kenia, tamén plantación de eucaliptos. Esta outra, un monte invadido por eucaliptos en Medellín, en Colombia. E aquí tedes outra imaxe tamén cos eucaliptos dominando a paisaxe, neste caso en zonas de elevada altitude en Ecuador. Ou esta outra onde temos piñeiros e eucaliptos misturados, neste caso perto de Santiago de Cuba, na illa de Cuba. Esta outra imaxe pois é precisamente en Australia, onde tamén se plantan eucaliptos de maneira masiva, pero moito menos do que se plantan os piñeiros, que esta imaxe que temos aquí, tamén do sur de Australia, o que vemos son insentes plantacións de Pinus radiata e algúns eucaliptos que quedan como manchas no fondo en diferentes lugares. Aquí vedes outra imaxe que mostra unha plantación de Pinus radiata ata onde alcanza a vista, decenas e decenas de kilómetros só con esta especie de planta exótica. Así que aquí, en vez de eucaliptización, curiosamente en Australia hai un proceso de piñeirización, que poderíamos denominar, como se dice habitualmente, na casa do ferreiro coitelo de pau, pois isto é máis ou menos o que está ocurrindo. Ben, deixando o problema das especies exóticas invasoras, creo que é moi importante tamén mencionar que a bioloxía da conservación ten estudiado moito
o que se chaman as illas, porque son laboratorios evolutivos. Esta é a illa de Onza, fotografiada dende a illa de Ons. É un illeu realmente, unha illa moi pequena que non ten capacidade de formar moitos endemismos, pero as illas son laboratorios para a especiación, para a formación de novas especies, ¿no? E moitas delas son moi parecidas. Por exemplo, isto que vedes aquí, isto é unha cerdeira europea da familia das rosáceas e isto é o que en Cuba chaman cerdeira tamén, pero que evidentemente non ten nada que ver, de feito é unha familia completamente diferente, o froito se parece externamente, non internamente, e hai moitos casos de especiación que se produce entre continente e illa. Por exemplo, esta é a Frángula alnus, aquí a vemos, o sanguiño, é a mesma equivalente especie na illa dos Azores, na illa do Pico, que é Frángula azórica, que como vedes, pois se parece moitísimo. Isto é o que se denomina especiación por vicarianza, por illamento xeográfico. Hai moitos exemplos desto e vou poñer varios exemplos precisamente do noso traballo nas illas dos Azores. Aquí tedes o Juniperus oxycedrus, que é un junípero que se atopa na zona costeira mediterránea e atlántica europea, pero sobre todo máis mediterránea. Esta é unha foto feita en Italia e aquí tedes o seu equivalente nas illas dos Azores, o Juniperus brevifolia, o que antes vos comentei ao principio que fora a madeira empregada para facer aquel retablo que veíamos nunha igrexa. Este está fotografiado na illa do Pico. Aquí vedes un teixo na illa de Sicilia e un teixo na illa do Pico en Azores. É curioso, pero a poboación de Azores é xenética e morfolóxicamente diferente da poboación europea continental e só quedan 5 individuos coñecidos desta especie en Azores, co cual, pois evidentemente, é unha das especies máis raras da flora azoriana nestes momentos. Incluso illas moi pequenas poden producir especiación. Este é unha xesta, ao Citisus striatus, fotografiado en barro. E aquí vedes outra xesta que está fotografiada na illa de Ons e que corresponde a un taxón que foi descrito como especie nova, que é Citisus insularis. Non todos os botánicos están de acordo en que isto se son unha especie diferente da que acabamos de ver antes desta, pero é interesante que incluso en condicións de unha distancia do continente moi pequena poda haber unha certa diferenciación entre as poboacións da illa e as poboacións do continente. De feito, cando as distancias son maiores, pois a diferenciación pode incluso chegar a formar xéneros endémicos completamente diferentes, xa non a nivel específico, senón a nivel xenérico. E este é o xénero Azorina, que como o seu propio nome indica, vive nas illas dos Azores. Aquí vedes unhas imaxes desta belísima planta. As illas, ademais de ser centros de especiación, pois son centros onde poden ocurrir adaptacións locais que poden dar lugar a diferencias moi interesantes a nivel de comportamento, por exemplo. Esta aí é a illa do Tambo, non? Que coñecedes seguramente en frente de Marín. Bueno, está plantada totalmente con eucalipto, ten unha superficie de 1,5 km² e unha altitude máxima de 50 metros. É un illeu realmente, moi parecido en superficie á illa de Onza que acabamos de ver unhas imaxes atrás. Ben, pois na illa de Tambo sabemos que existe unha poboación de píntegas, aquí tedes un par de fotos desas píntegas da illa do Tambo, que viven nunha illa onde non hai auga superficial e polo tanto están adaptadas localmente a unhas circunstancias moi diferentes das que teñen as píntegas do continente. E estamos a falar dunha illa que ten probablemente uns 9.000 anos de idade de antigüidade. A bioxeografía de illas é, polo tanto, moi importante cando falamos da conservación, entre outras cousas porque hai este tipo de afirmacións xa coñecidas desde o século XIX. As illas teñen menos especies que superficies comparables do continente e, ademais, canto máis pequenas esa illa e canto máis lonxe estea do continente, menos especies terá. Aquí temos un gráfico que mostra a relación entre a área da illa en escala logarítmica e o número de especies de hérpetos, anfibios e réptiles, e na dereita o número de especies de aves que temos aquí. Como podemos ver, pois hai unha relación positiva. Cantas máis
Canto máis grande a illa, máis especies de aves, anfibios e reptiles ten. E isto ocurre non solo para as illas de tipo oceánico, como estas de aquí, estas son de Hawái, das Indias Occidentais, pois podemos ver aquí a relación de especies área para illas ecolóxicas, como por exemplo o número de especies de invertebrados terrestres que viven en cavernas calizas no estado de Virginia, en Estados Unidos. Ou este outro número de especies de artrópodos en illas da planta Spartina arternifolia, neste caso en Florida. Por lo tanto, esta relación especies-área é fundamental e é unha das leis básicas da ecoloxía. Aquí temos outro exemplo que mostra o efecto da insularidade. Enténdese que as illas teñen menos cantidade de especies do que correspondería a unha superficie equivalente do continente. E o podemos ver aquí como área da illa ou de superficie equivalente do continente, que está aquí representado como Nova Guinea, porque, aínda que sexa unha illa, é tan grande que podemos la considerar neste caso como un continente. Número de especies de formigas en función da área das illas que están ao redor de Nova Guinea, e podemos ver o efecto da insularidade. A diferencia entre o número de especies das illas e o número de especies dunha superficie equivalente do continente é notoria, particularmente canto máis pequenas son as illas. Canto máis grandes son as illas, máis se parecen ao número de especies que temos no continente. É dicir, que o efecto de insularidade se vai facendo máis intenso, máis pronunciado, canto máis pequenas sexan as illas. As illas tenen, polo tanto, menos especies que áreas de tamaño similar do continente. E precisamente deste tipo de estudios, pois saiu este acrónimo SLOS, que quere dicir Single Large of Several Small, que é unha demostración do que temos aprendido da bioxeografía insular para o deseño de reservas protegidas, que é unha das formas de traballo na bioloxía da conservación. O que está na columna da esquerda se supón que é mellor que o que está na columna da dereita, aínda que, como todas as cousas, isto non é exactamente tan simple, ¿no? Pero bueno, temos que unha reserva grande é mellor que varias pequenas de superficie equivalente, que unha reserva máis redonda é mellor que unha alargada porque ten menos relación entre perímetro e superficie. O perímetro é a zona por onde entran os problemas na reserva, así que canto menor perímetro teña, máis fácil é de xestionar. Cando hai varias reservas é mellor que estean cerca, que non lonxe, ou esta disposición en lugar de esta, e incluso aínda mellor esta disposición con conectores, con corredores de conexión, que non esta outra. Ben, isto é, como digo, ideas derivadas da bioxeografía insular que se teñen aplicado para o deseño de reservas. Imos dar casi por finalizado este tema con unha última cuestión, que é unha das técnicas que se teñen empregado para estudiar a viabilidade das poboacións de especies que estean en perigo, ¿no? Por exemplo, esta tartaruga xigante da illa de San Cristóbal, nas Illas dos Galápagos. Como podemos analizar a súa viabilidade, que é dicir, a súa capacidade de persistir? Bueno, pois o análisis de viabilidade de poboacións é un proceso de simulación estocástico que pretende determinar a probabilidade de extinción dunha maneira empírica mediante simulacións e tamén pretende determinar a estimación da poboación mínima que é viable. Para eso o que se fai é un modelo que se inicializa, se repite varias veces, un modelo demográfico, onde se poñen todos os procesos que anualmente ocurren, por exemplo, o tipo de ambiente, o número e características dos nacementos, o número e características das mortes, os posibles movimentos que ocurran nas poboacións, as catástrofes que poidan afectar a probabilidade de supervivencia ou a probabilidade de reproducción e tamén o tipo de dinámica que pode ter o hábitat. Isto o que fai é calcular as estimas do que vai ocurrir ao longo do tempo e a partir de aí, repetindo isto n veces, ou t veces, como di aquí, pois acabaríamos tendo unha estimación do que o noso modelo da poboación estima, predice que vai suceder ao longo do tempo. Esta análise de viabilidade de poboacións é unha técnica moi útil que se ten empregado en bastantes estudios e que realmente polos datos que temos
é bastante precisa, dá unhas boas estimas das probabilidades de extinción, aínda que non hai que olvidar que está feito mediante modelización. O feito de empregar ordenadores a razón disto é que evidentemente nós non podemos nin éticamente nin por cuestións de tempo experimentar coas probabilidades de extinción en poboacións naturais. Así que o que facemos é modelizar esas poboacións nunha computadora e tentar, polo tanto, de aprender desas modelizacións as mellores técnicas posibles para disminuir a probabilidade de extinción. De feito, cando facemos un modelo moi simple, pois podemos estimar, por exemplo, cal é a probabilidade de que unha poboación que empeza con 10 individuos ao cabo de 10 anos alcance un tamaño determinado. Neste caso aquí está o número de individuos estimados que ten a poboación despois de 10 ciclos de reproducción. O modelo inicial é moi simple, pero pon estocasticidade na probabilidade de supervivencia, de tal maneira que o ordenador saca un número aleatorio para cada individuo cada ano, e se o número está inferior a 0,5, pois o individuo morre, e se está superior a 0,5, o individuo sobrevive. Ben, facendo iso, a porcentaxe de poboacións que se quedan reducidas a 0 ou un individuo é de un 5 máis un 3, aproximadamente un 8%. É evidente que as poboacións de 0 están extinguidas, as poboacións con un só individuo tamén, porque non hai posibilidade de reproducción, salvo que a especie esa partenoxenética, e incluso parte das de 2, 3 ou 4 individuos poderían estar tamén extinguidas se todos os individuos desa poboación son do mesmo sexo. De feito, se poñemos a estocasticidade na probabilidade de asignación do sexo, é dicir, o individuo agora é asignado non só se sobrevive ou se morre, senón tamén no momento de nacer se lle asigna un sexo aleatoriamente, pois agora vemos que ao cabo de 10 anos, con esta simulación, xa temos unha porcentaxe de poboacións extinguidas de un 15 máis un 7%, máis probablemente parte destas e destas, co cual superamos sen dúbida o 25% de extinción. E se a isto lle engadimos pois a última cuestión que se para darlle un pouco de realismo, que podería ser a presenza de anos excepcionalmente malos ou de anos onde a temperatura é extrema e, polo tanto, produce unha mortalidade superior nos recén nacidos ou nos machos ou nas femias ou en calquera outra circunstancia, incluindo as catástrofes, pois teríamos un modelo, por exemplo, como este, non? Que representa a porcentaxe de poboacións que quedarían con distintos número de individuos ao cabo de 10 anos e agora xa as extinguidas sumando as de 0 máis de 1 son máis alá do 40-45%. En resumo, esta técnica de análise de viabilidade de poboacións é unha das moitas técnicas desenvolvidas na bioloxía da conservación para xestionar as poboacións de especies que estean ameazadas de extinción, que é, como digo, o obxectivo final da bioloxía da conservación, minimizar as extincións tanto locais como globais, empregando para elo toda a información científica disponible de todo tipo de ciencias, non só das ciencias biolóxicas, e empregando esta información para que mediante equipos multidisciplinares que incluan científicos sociais e ademais información das persoas implicadas na conservación das distintas especies, se poida acadar decisións de tipo político que permitan maximizar a persistencia das poboacións nos ambientes naturais. Rematamos entón o tema 15 aquí, deixando as dúbidas para as aulas virtuais.